Aínda que xa puxen no grupo o enlace á receita dos queixos curados, quero faceros ver que é facilísimo, porque nese enlace simplemente hai fotos. Vou facer un cachiño de vídeo según vai avanzando o tempo, non? Que vai estando máis curado. Temos aquí os ingredientes. Este é, para que vexades un pouco o tamaño, é o típico tazón de almorzo de toda a vida. Mirai a miña mao, bueno, non sabedes como é de grande a miña mao. Aproximadamente serán 200 gramos así en seco. O anacardo agora está moi gordo porque estuvo a remollo toda a noite, con 8 horas en realidade chega. Nada, pois así ben escoadiño, témolo aí listo para meter na procesadora. E logo aquí temos unha cullerada. A min, como me gusta moito o miso, e o miso branco é moi suave, voulle poñer un pouquiño máis do que pon a receita. Isto sería unha cullerada sopeira. E agora imos poñer tamén outra cullerada sopeira de levadura nutricional. Todo na procesadora a moer ata que queda unha pasta moi finiña, que non se noten despois trociños de anacardo ao masticar o queixo. Aí o temos todo na procesadora, está a cullerada de miso. E agora ven o tema do sal. O sal, a ver, o anacardo é doce, o miso tamén. A levadura nutricional dalle ese toque a queixo, pero en fin, hai que ter moita prudencia a hora de poñerlle o sal, porque como o miso e levadura nutricional teñen moito sabor, o mellor non precisamos tanto sal como pensamos. Pero tampouco nos interesa que quede un queixo doce de sabor. Bueno, en principio penso que non. Pero iso tedes que ir experimentando vos a ver como vos gusta máis. Aquí temos a levadura nutricional que imos poñer máis ou menos así, unha cullerada sopeira boa, porque tamén é verdad que os anacardos non eran poucos. E xa sabedes, agora que traballe a máquina. Xa temos o primeiro queixiño feito, imos seguir apretando cara abaixo. O xusto, máis ou menos, como vistes aquel tazón para 2 queixiños vos, que aguantan moito tempo. Vámolos curar 2 días ata 4 e máis, podémolos curar un montón de tempo máis, dependendo un pouco do clima que teñamos na casa. Aí, uns meneiños, axudándonos con isto para que baixe. Aí. Vale. E agora é cando podemos un pouquiño, pois, cunha culler de outro tipo, podemos ir pois alisando un pouquiño. Vale, e agora imoslle botar pimentón da vera, pimentón deste afumado, a un, e o outro imoslle botar eneldo. O eneldo, mesmo así, procurando tamén que caia un pouquiño por os lados, queda máis bonitiño e ademais dalle moi bo sabor. A min gustame moito. Inda que pareza que sobra, logo intégrase ben ca capa de fora. Para botar algo en pó, podemos usar o truquiño para que non queden grumos e tamén que non queden así como
desiguais as cantidades. Facemos así, intentamos tamén que caia un pouquiño nos lados, aí, que non nos caia no outro, para que teñan dous sabores ben diferenciados. Aí está. Vedes como quedan os grumos aí? Ahora vou no poñer toda a noite ao lado do deshumidificador. Mañá voulle dar a volta con moito xeitiño, porque ao principio a base vai seguir estando moi tenriña, moi cremosiña. Doulle a volta outras 24 horas. E despois de 24 horas aínda sigue, como vedes, blandiño, fácil de moldear, se lle queredes dar outro toquiño, pero sobre todo para xiralo, este xa está xiradiño, botar o mellor tamén na base o que sobrou de pimentón e de eneldo. Outras 24 horas ao lado dun deshumidificador. Está boísimo. Aí enriba da torradiña, cos seus brotes de alfalfa. Por fora está duriño, pero dentro sigue sendo cremosiño. Cremoso que, bueno, todo o que queiramos, porque isto pode seguir curando os días que queiramos, ata 20 días, depende o curado que o queiramos, o intenso que queiramos o sabor. Sempre as primeiras veces recomendo facelo 2-3 días. Aquí temos o de eneldo, vedes? Está aquí, vese ben que está duriño, pero dentro, se o esmago un pouquichiño, notase que sigue tenriño. A min gustame moito así, porque así podo poñelo nunha tostadiña, pero este non o encetei a posta porque este vou non deixar curar máis días, a ver como se me vai portando. E xa leva varios días curando. Bueno, non está duro, porque non me interesa a min tampouco que se intensifique moito o sabor, entón quiteino de perto do deshumidificador. Como vedes, pois malos non deberon saír. Para que vexades así un poquinho a consistencia, non? Vedes que este enceteino os 48 horas de estar secando. Entón apreciase ben que a parte de fora está como máis duriña, pero dentro sigue sendo cremosiño. A idea é ir comendo este e deixar que este siga o seu proceso de fermentación. Xa ten un sabor bastante intenso, ten así como un picorciño de queixo, tal cual. A xente amante do queixo tenme comentado que realmente podería presentarse como un queixo que a xente non se enteraría. Non sei se iso é así ou é exagerado. Aquí temos un cachiño do queixo de eneldo, como vedes moito máis consistente, leva xa unha semana. Non todo o tempo co deshidratador, pero sí que se nota un sabor máis intenso, máis picantiño. Bueno, pois pódese facer así. Facemos 2 queixiños, un facémolo de fermentación máis longa e o outro menos. Pode estar moito máis dunha semana tamén,